Algo puxo luz o Nadal. Arcos e cadenetas penden polas rúas da cidade. Dende a Praza Mayor activouse unha rede de 341 puntos de alumeado. Son moi bonitas e me gustan moito porque son moito de colores e tamén me gusta moito o regalo porque cambia moitas veces de color. Sí, son bonitas. Un camiño de luz para percorrer a cidade da muralla nestas festas. Me gusta, está moi bien, non son como as de Vigo, pero está moi bien. Foron moitos os veciños e visitantes que gozaron da festa de benvida organizada polo Concello. Bueno, esto en mi país non suele pasar e para uno que viene de fuera eso es algo mágico. As panxoliñas do grupo de gaitas da Escola Municipal de Música deron ambiente á noite. O que queremos é que disfrutemos todos e todas xuntos, disfrutando pois, dos espazos públicos, disfrutando do alumeado tamén, disfrutando destas datas que son moi especiales, moi emotivas, animar a todo o mundo a salir á rúa. Pois sí, parece que che dá outra alegría. Que xa tes como alegría no corpo. Xogadores do Breogán, o Club Deportivo Lugo, e as xogadoras do Ensino aproveitaron a data para achegarse a súa afección e para combater o frío. Vinimos a ver el encendido con las niñas e aprovechamos a tomar el chocolate. Además, como este año había sin gluten que la niña es celíaca, pues aprovechamos a poder dárselo a ella. Pagou a pena facer cola.